As cofradías de mariscadores da comarca do Barbanza por fin respiran tranquilas dende fai 6 días. Dende o 1 deste mes, o furtivismo reincidente está recollido no Código Penal como un delito e por iso que, dependendo da gravidade do caso, poderás ir ao cárcere con penas de entre 1 a 6 anos. A partir do día 1, se é reincidente, según a gravedade do delito, pois podía entre 6 meses e un ano de prisión. Nós pensamos que iso que vai a ser un freno, non? Para eles, para todo o mundo, non? Que sabemos que cando unha cousa que está un delito que está moi castigado, pois sempre se tende a ir a menos. Esta acción proposta dende a Consellería do Mar parece que foi escoitada polos furtivos da comarca do Barbanza, que nos últimos días cesaron o seu labor que está no punto de mirada a Xunta de Galicia. As zonas de marisqueo a pé eran as que máis sufrían esta actividade ilegal. A Pobra, Rianxo e Cabo de Cruz están a notar unha melloría. En verdade, que non somos unha cofradía que igual non ter marisqueo a pé, pois non se influye moi tanto como as outras cofradías, non na parte de dentro, como é o Puebla, Rianxo, Cabo de Cruz, e todo por aí. Entón, nós non notamos tanto. A ver, nós, se eu sou falando cos compañeros, e dime que pensan que hai bastante menos que había as temporadas pasadas. Pasado venres, o Lustre Rivas foi escenario dun dos primeiros encontros que se levaran a cabo co fin de erradicar o furtivismo na comarca. Representantes das cofradías de Muros e Noia e da Ría de Arousa, así como da Consellería do Medio Rural e do Mar e da Intermar, asistiron a esta primeira toma de contacto onde se estudaron as posibilidades de incidir nesta lacra en cada unha das zonas da ría. Foi unha pequena toma de contacto para empezarmos a ir sacando conclusión, non? Para que se fa isto. Bueno, se te digo, xuntámonos a parte de Muros Noia con Carría da Arousa, neste grupo que estamos todos metidos, bueno, fomos todos valorando máis ou menos, dando as opinións que tiñan máis como estaba o tema, e a ver donde podemos tocar na administración, donde podemos colaborar con eles para que isto vai remitindo pouco a pouco. Esta acción encádrase no novo plan de marisqueo que nace co fin de analizar a productividade, furtivismo e calidade das augas en toda Galicia.